Os alumnos do IES Lama das Quendas de Chantada tiveron a semana pasada unha cita deportiva e solidaria, unha carreira a favor da ONG Save the Children, a cal traballa na defensa activa dos intereses dos nenos e nenas, especialmente dos máis desfavorecidos. Unha cita na que se involucraron os alumnos do centro e que foi todo un éxito de participación. Sí, bastante éxito este ano, levámoslo promovido xa toda a semana e, bueno, un pouco o tema de os relevos tamén fixo bastante que se animara bastantes máis rapaces, non ten que correr unha volta cada un, mentre o outro vai descansando, pois se van animando. Os corredores tiñan que buscar patrocinadores para correr, os cales daban os cartos que finalmente irán para a ONG. Al principio eles levan un carné de corredor, teñen que buscar patrocinadores, pois o pai, o avó, o panadeiro, que lles dé pois unha cantidade de diñeiro por cada volta. Fixemos un percorrido por o instituto e cada volta do percorrido equivalelles a 1 kilómetro. E por cada kilómetro teñen que recaudar o diñeiro que lle patrocinan os patrocinadores. Bueno, unha boa excusa para facer deporte tamén. Sí, tamén bastante boa excusa.